de Cabrils. Cabrils. Cabrils, Maresma. Maresma, en Cataluña. Vamos contar contos en galego toda mañá. Vamos a estar desde que hora? Desde as 9 hasta as 12:30. Desde as 9 hasta as 12:30 contando contos para diferentes grupos de alumnas e alumnos. Aquí en Cabrils. Cuidado, contos explicando cousas de Galicia e Sí, tal. sí. En galego todo, hora e media en galego e depois outra hora e media en galego. En total 3 horas de galego na Olivera, nesta escola maravillosa. Sí. Xa vos contaremos, xa. Entenderon todo, os contos entenderonlos todo, porque examinámoslos e ao final, bueno, abrazáronse a nós, bueno, foi hostia. Máis bonito como se abrazaban a nós. Sí. Foi máis bonito. De verdade, ao final, pois aquí está. Aquí deixamos xa la Olivera, esta escola infantil, Sí. que foi unha experiencia maravillosa. Como sempre, que vamos a contar contos para nenos e nenas, Sí. entenden todo o galego, enténdeno todo. Sí, Chegamos á conclusión que se non tes presuicios non hai problema cos idiomas. Non hai problema. No, de verdad que no. Bueno, xa vos iremos informando de máis cousas, Viquiños. Veña, Vicos, hasta Chao. logo, chao.